O polbo a feira segue a ser o prato principal do San Froilán e motivo dabondo para achegarse a Lugo nas súas festas patronais. Digamos que o pulpo é o máis importante daqui do San Froilán, ou sea, se non houver as casetas esta festa, pois pasaría moito desapercibida e non viría tanta xente, porque de feito hai cantidad de excursións que veñen autobús precisamente a comer o pulpo e a dar unha volta por aquí pola festa. Nosotros é a primeira vez. Y muy bien, muy bien. Lo hemos pasado bien, hemos comido el pulpo muy rico y todo muy rico, todo muy bien. As casetas enchense de grupos de compañeros de traballo, amigos, familias, para cumplir co ritual. Hemos parado a ver una amiga que nos ha traído aquí y estamos probando el pulpo, que está muy, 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 muy bueno. Y bueno, disfrutando de las ferias, que ya no las conocíamos y la verdad es que está muy bien, hay mucho ambiente. O tempo e o polvo son os reyes da festa, sí. O polvo, o pulpo do San Froilán non entende de fronteiras. De Asturias ven moita xente o día de San Froilán, sobre todo, a xente de Coruña que ven por o tema das festas do Rosario. E, bueno, hai xente que incluso ven de outros países que está de paso e coincide e veñen aquí a probar o pulpo, é algo que eles non conocen, non? Pero que sí, que lles chama a atención. Eu creo que ven de todo España, podese dicir, porque hoxe temos aí pois que eu sepa, porque todo o mundo non tal, pero hai por lo menos de 5 ou 6 provincias españolas, non? O segredo é o aliño e a calidade do produto. Pois para o pulpo que este rico, hai que botarlle unha sardiña gorda, pimentón picante e logo un aceite bo de oliva. Non vale botar un aceitinho perralleiro que estropea o pulpo. O tempo de cocción tamén ten o seu aquel. Nada, xa está listo para comer, xa leva 15 minutos fervendo e agora xa está listo para poder comerlo cando se queira. Está buenísimo. Tenéis que venir a probarlo todos, que está buenísimo. Pues hay que hacer la parada en San Froilán, y más este año que está con un tiempo tan fabuloso que parece Andalucía, vaya. Buenísimo, pero en San Froilán sabe un poquito mejor. Ata finais de outubro, hai tempo de vir comer o polvo ás costas do parque.